Ola, que tal? Son Susana Beleteiro. Estou super agradecida da invitación que me fixo a Biblioteca González Garcés para ter aquí a miña exposición didáctica de traxes tradicionais de Galicia. Vou comentar por que xurdeu esta idea, pero antes que nada quero deixar moi claro que, aínda que vexades que os 44 bonecos que trouxen, cada un vai a poñer que é dunha determinada localidade ou dunha determinada bisbarra. Eso non quere dicir que fose así, que nunha localidade ou nunha bisbarra a xente vestise, como quen di, uniformemente ou con un uniforme. O que pasa que as pezas que eu reproduzco foron investigadas por outras persoas ou ben aparecen en fotografías como desa localidade ou desa bisbarra. Agora ben, a xente nin neste tempo nin nunca quixo vestir uniformemente, agás as monxas, os curas e os militares, non? E algunha outra formación, a policía, que van todos uniformados, non? A xente sempre quixo imitar as clases máis altas e distinguirse entre eles, o sea, ser diferente aos demais. Por iso, ademais, sempre houbo comercio. Entón, unha peza que igual se confeccionaba na Gudiña era vendida nese lugar e chegaba a un mercado de Lugo ou de Noia ou de Santiago. Entón, sempre houbo movimento en todo o que se facía. Para min o valor desta exposición é amosar que é unha artesanía máis dos nosos devanceiros. E é unha artesanía que comenzaba na semente do liño, do canabo e de outras materias textis e no esquilado das ovellas e cabras. Aí empezaba todo. As mulleres, sobre todo, eran as que preparaban o liño hasta que era xa un fío, e de aí pasaba ao tear ou ben a traballalo con gancho ou en calceta, e no caso da lá, pois o mismo. Levaba moito menos traballo a lá que o liño. Eran traballos intensísimos, esgotadores e que lle levaban, sobre todo, todo o inverno. Despois, unha vez tecido, unha vez tiñan xa o que eran as teas, eles facían todo. O corte, os adobios, os adornos, os agremáns, toda a labor era artesanal e era o que vestían, tanto a diario como para os traxes de un poquinho máis decente, que eran os chamados domingueiros, como xa os propios de gala, que son os máis coñecidos, digamos, polo común das xentes, non? Os máis coñecidos son os de gala. Vou vos comentar agora un pouco como xurdeu esta idea en min. Eu son tamén formadora de distintas disciplinas folclóricas, de baile, de pandereta e canto, de traxe tradicional. Tamén toco diversos paus de percusión. E son formadora, entre outras institucións, para a Secretaría de Migración. E se ben na nosa terra, eu, claro, teño xa moitos anos, empecé nunha época en que o traxe estaba totalmente deturpado e fun vendo ao longo da miña vida e da miña experiencia no folclore como se iban atopando pezas mestras das que nunca nos falaran. Para nós o traxe era a faldiña, a saia vermella con unhas tiranas negras, un dengue e un mandiliño do máis cativiño, non? E no home, pois o mismo, un calzón, polaina, cirola e unha monteira. Parecía que era así, que era un uniforme, e así o víamos nas postais, nos cromos, nos selos de correos dunha determinada época. Ben, a realidade era moi diferente. Eu fun vendo un pouquiño ao longo dos anos, na miña traxectoria no folclore, sobre todo a partir dos anos 80, que foi tamén cando empezamos a ver os resultados da investigación de moitas persoas, sobre todo de grupos folclóricos, máis que nada de grupos folclóricos. Foron os que foron escudando casa por casa, arca por arca e bueno, en todos estes lugares. Moita xente, de feito, tiña toda esta roupa como algo que casi que se avergoñaba, non? Porque non tiña que ver ca estética que nos enseñaban na tele e todo o demais. Ben,
A idea xurdeu a partir destes cursos que eu facía, porque como avancei un poquinho, aínda que nos grupos folclóricos de Galicia había tamén un pouco de todo, pero sobre todo, digamos, unha idea confusa do que vestiran os nosos anteriores, por exemplo, saias cortas, cando en realidade as mulleres tiñan que ir con saia moi longa, que era indecente o ir con saia corta. E o que digo, se ben aquí xa había cousas así que non se correspondían, cando saín a dar cursos, pois vin que todavía a idea estaba máis equivocada, máis afastada do que foi a realidade. Entón, ocorreuseme dicir, bueno, eu unha exposición de pezas reales non son quen de tela, nin de levala, é costosísima, non vai haber nin onde amosala, nin como pagar os portes de levar todo eso. Entón foi cando se me ocurreu facela en monecas, porque esta moneca, ademais, xa sabedes, é a Nancy de toda a vida, ten unha figura realmente moi apropiada, é bastante proporcionada, ten a cabeza demasiado grande para... Pero bueno, unha cabeza dunha nena de máis ou menos 4 anos, ou 6. E si ten unha figura moi axeitada para coserse sobre ela e reproducir os traxes bastante propiamente, bastante como é a realidade. Entón aí empezou a miña aventura, empecé a coser e ao mesmo tempo a documentarme. Tiña xa moitos libros nese momento, pero pouco me dicían da realidade. Falaba moito do que falou Rosalía, Murguía e outros escritores do século XIX, pero non había todavía a documentación que co tempo fun procurando tanto no Museo do Pobo Galego e en máis libros, e foronse editando tamén documentos importantísimos como foi o viaxe de Ruth Matilda Andersen ou Kant. Entón, con todo eso, cada vez que miraba algo, aparecía algo máis. Así cheguei tamén a documentos do Centro Superior de Investigacións Científicas nos que se fala do que foi o falseamento dos traxes tradicionais en xeral en toda España e en todo, non só no que hoxe é España, sino na España que era no século XVII, XVIII máis ben. No século XVIII, que a chegada dos Borbóns, foi cando comezou a historia do falseamento dos traxes tradicionais, dos traxes reais do pobo. Ben, a historia, según sempre Carmen Ortiz, do Centro Superior de Investigacións Científicas, empeza no século XVII, coa chegada dos Borbóns a España. Sabedes que chega cunha corte de franceses e cunhas ideas, obviamente, de que Europa estaba moito máis avanzada que España. Entonces, el, como rei dun vastísimo reino nese momento, ademais, quería dar unha idea de que España, as Españas que se decía daquela, eran tamén un país avanzado, como moi aburguesado, moi digno, en que todo o pobo estaba perfectamente ben. Entonces, encarga expresamente, non os primeiros Borbóns, xa hacia o 1780, 47, perdón, 1747, creo que é o primeiro encargo, o teño por aquí, pero son malísima para memorizar datas e demais. Encarga pinturas para o Palacio Real no que se reflexen os povos hispanos co seu traxe popular. Posteriormente, fixéronse moitos máis encargos postais que veremos de Olmedilla, por exemplo. O propio irmán de Becker fixo cuadros inspirados en esta idea. E hai que decir tamén que, ademais desta imaxe que se quería dar desde a monarquía e a aristocracia, que se popularizou, se expandeu ademais, porque tanto no teatro como nas festas que facían de disfraces a aristocracia e a alta nobleza, estaba moi de moda ir con traxes populares, de andaluzo, de gallego, de tal. Ahora ben,
tal era o falseamento que hai notas expresas dicindo que non se fagan eses traxes, quen queira ir con ese tipo de disfraz, que non vaya con telas vulgares, como lana, que ten que ser en seda, que ten que ser en organdís, que ten que... Entonces, aí nos damos conta que realmente os traxes populares son do pobo traballador, da clase obreira de todo o país, que era a maioría. Entre outras cousas, ademais, e dende tempos moi antergos, existe unha legislación suntuaria que viña a castigar o exceso de luxo nas clases altas e, ao seu tempo, que as clases baixas non imitaran certas, sobre todo vestimentas e alimentos das clases altas, o sea, cada un no seu lugar. Por eso que o que é traxe popular é de clases traballadoras, nunca das clases altas. O destaco tamén porque algún libro sobre o traxe fala de as señoras dos pazos, no? As señoras dos pazos, igual que a burguesía, a alta burguesía, pero moito máis a aristocracia e a nobleza, vestían as modas europeas imperantes, fose a moda de Francia, fose a moda de Inglaterra ou fose a moda italiana. En cada época, digamos que destacaba algún país como dominante de moda. E as clases nobles iban con esas modas. Que facían as clases do povo? Imitaban moito as pezas, pero nunca nos mismos tecidos e obviamente nunca podían permitirse o luxo dos adornos que poñían, que era ouro de verdad, plata de verdad, unhas sedas carísimas, uns brocados increíbles. Eso o povo non o podía permitir. Entonces, si imitaba os cortes dos xubóns, os cortes das saias, o corte do calzón, o corte da chaqueta, pero nunca podían ser naqueles tecidos. Temos, sin embargo, algunhas peculiaridades, como vemos nas almillas, que veremos moito en pinturas de Sotomayor, tamén de Carlos Sobrino. Vemos moitas almillas, unhas saias moi bonitas. Esas sí son moi peculiares do povo, non as sacaban dos nobles, máis ben ao revés. Os nobles ficais, algún que outro agremán basábanse nestes diseños tan xeométricos e que queiramos ou non nos recordan moito a gravados castrexos. Ese falseamento do que era o que realmente vestía o povo continuou debido a cuestións políticas, meramente políticas, e como foi o romanticismo, que ponderaba moitísimo todo o que fose rural en contra do urbano. Todo o que fose urbano era como insano, como pervertido, mentras que tomaban todo o rural como moi bucólico e moi ideal. Entón, que se fai? Pois que a imaxe real do povo idealízase e realmente o que había en España, pois, hasta o vemos nas fotos de Alfonso XIII visitando as Urdes, era moita pobreza, moita miseria, pero eles idealizan o povo, non? Con os traces moi bonitos, o vemos ali, por exemplo, este tipo de postais, o bucolismo daqueles anos. O mismo fan os nacionalismos, no sentido de que o noso sempre é o mellor do mundo. Entón, seguimos deturpando a idea do que realmente era o povo. Ben, con todas estas ideas, e despois de cada vez encontrando máis e máis material, foi como fun elaborando esta exposición, e o meu ánimo é que a xente conozca o que vestían de verdad os nosos devanceiros, os nosos, no meu caso, na miña avoa, e moitísimo máis bisaboas e bisavós. E no caso de canto máis do interior e de poboacións pequenas esa xente, máis cerca vai ter. De feito, están aparecendo pezas mestras todavía agora, estamos xa no 2025, cando hai xa máis dun século que isto empezou a desaparecer. Por que desapareceu? Sobre todo polos tecidos industriais.
eran moitísimo máis baratos que poñerse con todo o labor de traballar o liño, fialo, despois coser, era moito máis barato. Entón, en realidade, perdurou, sobre todo en Galicia, máis do que noutras partes, porque tiveron, o sea, España sufreu moitísimas guerras, todo o primeiro, principios de século XX, todavía acababas de deixarse, o sea, de independizarse Cuba e Filipinas no 98, empezamos coa guerra de África, de onde veñen moitos panos que os mozos, os pais e os irmáns traían os chamados panos marroquís, que creo que teñen algunha moneca, pero non na realidade. Despois temos a primeira contenda mundial, as guerras sempre eran un motivo de desabastecemento tremendo de tecidos, porque todo canto se fabricaba iba para os soldados. Despois temos a nosa guerra civil, continuada inmediatamente xa sin lapso ningún, coa Segunda Guerra Mundial, 6 anos máis de desabastecemento. En todo ese tempo, claro, non se fabricaban tecidos, se reaproveitaba o que había na casa. Entón, cantidad de mantelos, de capas, foron reconvertidas no que facía falta nese momento. Un pantalón, unha saia, algo, o que fixera falta, que non había tecidos. E no que respecta a roupa blanca, chamadas as camisas, os calzóns de home, sobre todo, e moitísimas sabas, foronse tirando un pouco como sempre avergonzándonos de nos mesmos, que é un problema que temos aquí, pero bueno, o temos tamén porque nos lo inculcaron, non? De que os galegos éramos así e asá. Entonces, claro, hai moito auto-odio un pouco imbuído polo exterior, e claro, o galego, como calquer persona no mundo, quere ser considerada, quere ser digna e quere ser, pois eso, tratada como debe de ser. Entón, tirábanse moitas cousas por vergoña, por decir isto non vale nada, isto é de paletos, isto é da aldea. Inda así, como viña dicindo, foronse conservando cousas e hoxe en día hai bastantes persoas que teñen un patrimonio moi interesante de pezas verdadeiras de século e medio, 2 séculos, un século, e moitísima información de primeira man de persoas que os informaron a partir dos anos 70. E claro, si falo do ano 70 e estamos no 25, son xa 50 anos, son persoas que si naquel momento tiñan 80 anos, xa naceron realmente a finais do século XIX. Entón, foron fontes moi interesantes que comentaban por que se levaban as pezas, de que color era o lazo das cocias e que sentido tiñan eses colores, por que os homes levaban o pano de namorar, que sentido tiñan o sacramento das cocias ou o sacramento dos chaleques dos homes. Comentaban tamén o xeito de poñer as pezas, o xeito de peinarse as mulleres, que variaba de cando eran solteiras a cando eran casadas a cando eran viúvas, o sea, había toda unha linguaxe na propia roupa. De feito, eu agora estou pescudando nos boletíns oficiais das provincias desde que empezou a editarse, que foi en 1834, e si hai referencias concretas de se halló unha persona con este tipo de ropa vestido a la gallega, o vestido con sombrero portugués, o sea, sí que a roupa definía moitas veces a procedencia da xente. E todo ese patrimonio é o que me gustaría que quedara máis ou menos reflexado nesta exposición e bueno, que a vexades cos ollos de que se pretende amosar algo tan noso, pois como artesanía da cerámica ou artesanía das puntillas, como artesanía popular dos hórreos, o sea,
todo isto era da man do pobo, da man dos nosos antergos e se transmitía de xeneración en xeneración. Era un saber que se transmitía desa maneira. E, bueno, nunca está de máis recuperar un pouquiño porque a verdad hai verdadeiras maravillas. E nada, quedo a vosa disposición para donde queirades ter esta exposición, que xa digo, a única intención é a divulgativa e decir como eran as cousas realmente hai 100 ou máis de 100 anos.